benvidas e benvidos á cuarta edición de Cinvigo Ciencia na Rúa. Este ano, ademais, con nova ubicación aquí no Paseo das Avenidas, na contorna do Náutico de Vigo. Para nós, dende o Centro de Investigación en Nanomateriais en Biomedicina da Universidade de Vigo, é un orgullo ver hoxe o resultado final desta gran festa da ciencia, onde os grandes protagonistas son as estudantes e os estudantes de ESO e Bacharelato das 4 provincias galegas, pero que, ademais, temos moitísimas actividades divulgativas e científicas para todos os públicos. Aquí non hai idade para a ciencia, obradoiros científicos para maiores de 65, para a cativada e tamén espectáculos, monólogos e, sobre todo, moita diversión. Este festival está enfocado de cara a todos os cidadáns, a toda a cidadanía que poda participar e sentir e vivir a ciencia na rúa. Incentivar as vocacións dos pequenos, dos maiores, darlles a conocer un pouquiño que é a ciencia e que participen todos dela. Para el puerto de Vigo es un lujo tener a Cinvigo aquí en nuestra zona. Creemos que somos la ciudad de las ciencias. Espero que se haga durante muchos años aquí y sobre todo que venga cada vez más talento de nuestros jóvenes para que nuestras universidades estén llenos y el futuro se escriba desde aquí. O noso proxecto trata tratamento do tráfico a través dun semáforos intelixentes e que están controlados gracias á inteligencia artificial. É unha maravilla poder vir aquí e animo a moitísimos colexios a apuntarse a estas cousas porque cambioume a forma de ver as ciencias. É un desodorante natural creado con ingredientes biodegradables que non contaminan o medio ambiente. Gústame a feira de Cinvigo porque penso que é unha feira moi diversa que ten moitos tipos de proxectos, de ciencias e de saúde. Este tipo de iniciativas me parecen interesantes, en primeiro lugar, pola oportunidade de expoñer o seu traballo, aumenta a autoestima dos nenos e o feito de practicar a oralidade, de contar un traballo. O noso proxecto consta dunha pequena aplicación que creamos para intentar axudar as persoas con Alzheimer. O que máis me gusta de Cinvigo é que sempre aprendo algo novo. A felicitación a Cinvigo por lo que significa esta grande reunión científica de xente xoven, de xentes que se inician na investigación e que atopan un motivo excepcional. Cada vez están máis implicados e que son ideas que verdadeiramente afectan ao noso día a día e ao noso benestar, tanto sexa o benestar humano como pode ser o benestar tamén animal. Todo este tipo de ferias científicas en donde acercamos todo el trabajo que hacemos a la gente del día a día y donde sobre todo los más pequeños pueden venir y ver lo que hacemos y demás, hace que se despierte dentro de toda esa gente el científico que llevan dentro. Creo que deberíades vir todos a este tipo de certames porque eles aprenden, nos aprendemos con eles e a ciencia ciudadá sempre triunfa. Aquí podemos ver pois, o gran traballo que fai o profesorado, que se fai nos centros educativos, que fan os alumnos no ámbito das ciencias. E hai proxectos fantásticos, liñas de traballo moi colaborativas, como poden ser os foros creativos, como pode ser o STEMBAC, como pode ser tamén os clubs de ciencia, onde aí está todo o talento dos mozos e mozas de hoxe, que van ser os científicos de mañá. Ganamos este premio
y fue gracias al gran trabajo que hizo nuestros profesores, la investigación y nosotros. Estuvimos todas las tardes, todos los martes, trabajando en este increíble proyecto. Nuestro proyecto se llamaba Recuérdame y era un pastillero inteligente. Nos gustó mucho participar en ella porque fue una experiencia inolvidable. Creo que o meu proxecto gañou porque Ergocadeira é un proxecto que ten moito futuro. Para min vir a Cinvigo foi unha experiencia maravillosa, paseimo moi ben e aprendín moito dos proxectos dos meus compañeiros. Que o noso proxecto resultou ser o gañador porque aportamos solucións aos incendios forestais nas que pode participar todo o mundo. Estamos moi contentas deste resultado e esperamos que as nosas ideas realmente poidan levarse a cabo.